Posta en marcha desta instalación que nace dun proxecto que é o proxecto Lugares, e no que participou pois moita xente. Participaron sobre todo persoas de Valdeorras. Foi un proxecto dirixido desde Turismo de Galicia a través de un programa que tivo como orixe a promoción do Xacobeo 21-22 e que, bueno, tiña por obxectivo poñer en valor pois fundamentalmente os lugares por onde transcurre o Camiño de Santiago ou a súa contorna, como é o caso de Larouco e Seadur. Este proxecto, pois, bueno, o que se buscaba fundamentalmente era tratar de transmitirlle á cidadanía e ás persoas que os peregrinos que fan o camiño a importancia que ten pois o medio ambiente e o territorio. E esta actuación dirixida por a arquitecta Mae Durán, Durán, que hoxe non pudo estar aquí por problemas de transporte, porque está en Madrid, e o seu estudo, o estudo PEZ, me parece, un estudo sí. Un estudo de paisaxismo, pois puxo en valor esta contorna en Seadur. Para nós, vinculalo a unha asociación de veciños e a un lugar onde pois se congrega a cidadanía, pois é tamén un plus do proxecto e entón estamos moi satisfeitos, bueno, de que tamén sirva pois para transmitir o que supón pois, bueno, un territorio, o contacto coa natureza, e esperamos bueno, que todos os que estades aquí, que sodes socios da asociación, os veciños de Seadur e tamén os de Larouco e, por suposto, tamén os de Valdeorras poidan gozar desta instalación que queda aquí para todos os veciños e que sirve pois, fundamentalmente para lembrar a importancia que ten o territorio e as persoas e, por suposto, a natureza e tamén o clima que, como puidemos observar, por desgracia, este verán, pois cada vez é un factor máis importante a ter en conta. Espero que esta instalación de árbores que son autóctonos, que teñen un percorrido con un significado que nos fai que nos sumerxamos na natureza dun xeito, pois, en certo modo alegórico, pois sirva pois, bueno, para ter presente todo esta motivación do que é o Camiño de Santiago, os valores que ten, e tamén, pois, bueno, que vos sirva a vos pois, para acollervos e para transmitirvos pois, bueno, toda esa importancia que ten o camiño, a natureza e o clima. E como está chovendo, bueno, a palabra a Patricia. Vámonos meter dentro que sin esta obra, esto ahora pois non poderíamos disfrutar desta paisaxe. Este é un compromiso da Xunta de Galicia, pois, en poñer en valor sitios como este, que son moi vividos polos veciños de Seadur, o que aquí sempre xogan as cartas polas tardes, talleres de memoria, todas as actividades están centradas neste local, e un día como hoxe non se podería disfrutar do espacio de fora, e agora despois desta inversión, pois temos un sitio novo que vai a ter moito verde nun futuro e que un día como hoxe, pois podemos estar fora e vámonos a meter porque nos mollamos. Moitas gracias a todos por vir. Ala, vamos a tomar un.